Desde aquí sí que temos vistas, My God, eso que dá o sol de frente. De aquí sí que se ven as illas todas. Aí están as pistas de esquí en Holmen. Esta é a capela pola parte de atrás. Aí está o comenzo da pista, aí o final. E vense desde aquí Oslo a mis pies. Ai, non sei que estou grabando porque me dá o sol de frente, pero aí está, aí está. Sin móvil é unha maravilla. É unha maravilla. Todo isto é... Ui! Unha maravilla. Unha maravilla. Desde aí tamén se ve. Genial, pero genial. Fantástico.